Este 23 de abril, desde la Deputación de Pontevedra, celebramos o Día do Libro compartiendo algunas de las lecturas que nos inspiran y nos impulsan no día a día. E facémolo da man de 4 mulleres xornalistas das cabeceiras da prensa local que co seu traballo axudan a difundir a nosa literatura e cultura para que cada vez sexamos máis os lectores e lectoras. Estábamos arrimados á orela da ponte, mirando para o río. Os muxiricos rebulían na tona da auga. E logo as cousas non pasan porque teñen que pasar, díxome. Aledeime de que Lelo cavilase. A xente que non fai traballar o miolo debería sanagar e ir polo monte en riba de 4 patas. As máis delas podemos gobernalas e acontecerán segundo nos queiramos, contestei. Estabas ali sentado, eu admiraba a túa potencia de bichos en domesticar que fozaba no aire me concibir a min que choro lendo os versos de Derek Walcott como se entre nós mediaran 3 séculos ou máis e era unha victoria sobre o mundo que a túa filla escribira libros que ti non lerás nunca. Sendo tan mariñeiro como é, non por iso deixa de ser labrego e érguese de cedo para regar no orto e limpar o canle do saído e arrincar o mercurial. E acáeselle moi ben o xacho, e poda e enxire, e sempre ten moi bons repolos e alcachofas sevillanas. O único importante é a infertilidade cando non nace a xente da cor correcta, do lado do mundo correcto, do xénero e habilidades correctas. O nesto permítese que sobreviva, porque sen persoas non hai man de obra, non hai quen produza barato o alimento para logo venderlo caro, procesado. É o momento de apoiar a esas escritoras, a esos escritores, as editoriais, de mercar libros, de encher as nosas vidas de historias. Así que eu vos animo a que xa que bulades, que vaiades ás librarías e merquedes libros e regaledes libros. Finalizo dándolle as gracias a estas 4 mulleres do mundo da comunicación que hoxe nos prestaron a súa voz para que a lectura de libros chegará a todas y a todos vos.